Bueno, ter un debate donde a persona coa que debates non expresa, non defende ningún argumento, sino que simplemente está dicindo estupideces, é bastante complicado. Para empezar, eu coñezo Silencio, por a favor. Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, que mellor pode utilizar o acrónimo de COMATI, pero Grupo MATI, eu non sei a que se refiren aquí, nin tan siquiera respetan os nomes das propias institucións, xe o respeto que teñen vostedes. E teño que dicir aquí que nalgúna comisión tuve debates moito máis sanos con compañeiros seus, onde simplemente tiñamos diferentes posturas, defendíamos as nosas diferentes posturas e xa se acabou. Pero que vostede non deu ningún argumento, non deu ningún argumento de por que mantemos o modelo actual de estradas, non deu ningún argumento sólido sobre, por exemplo, sobre o ferrocarril. Vostede dixo unha grandísima estupidez, que non Señor podemos... Calviño, Non vamos a pod ver, pare un momento, Bueno, pare un momento. Eu creo que aquí, tontería. mellor, vale, Vale, pois, tontería, lo deixamos así. dixo unha gran tontería que como o Estado fai vías de ferrocarril, por certo, as que se consideran de interés estatal ou as que van por distintas comunidades autónomas, eso sería como decir que non podemos facer estradas porque, por exemplo, as grandes vías de capacidade, como son a que vai de Vigo a Madrid, pois xa as fai o Estado. Vostede o que ten que facer é usar argumentos e o mellor ler un pouco máis sobre os temas dos que trata. Porque eu fixenlle aquí unha pregunta, concretamente a xente do Partido Popular, de si sabían que era un plan de ordenación dos recursos naturais, falei bastante de medio ambiente, falei do que é a protección do solo, e vostede non falou absolutamente nada. Vostede veu aquí a tratar de desacreditarnos sin argumentos, sin ningún, con cero, cero, absolutamente cero. Non dixo cuál é a súa posición, por que defenden este modelo de infraestructuras, por que, eso era o que tiñan que facer vostedes. Probablemente non o fan. Non o vou a decir para que non me volvan a chamar a atención, pero bueno, e despois ten a desfachatez de decir aquí que vostedes están subvencionando compañías aéreas. Están destinando diñeiro dos galegos e das galegas a subvencionar beneficios das empresas privadas, e que acaba de decir un auténtico escándalo. Eso que están facendo vostedes. E respecto ao que dixo das autovías, claro que a nosa posición é que desaparezcan as subvencións o que son as autovías, porque nós o que queremos é que unha infraestructura pública, como é a autoestrada que vai do Ferrol a Vigo e que continúa hasta Portugal, o que hai que facer é rescatala. Hai que estudiar que costes realmente asumiu a empresa desde que ten a concesión, e rescatar esa concesión, porque é un auténtico timo coa súa complicidade. Vostedes o único que están facendo é darlle diñeiro de todos os galegos que é moi necesario para a sanidade, para a educación, para o ferrocarril, a empresas privadas, están subvencionando empresas privadas. E probablemente, cando se publiquen todos os papeles de Bárcenas, veremos que a Audasa lles está dando diñeiro a vostedes tamén. E nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Polo grupo...